A renovación do pavimentado en varias rúas do núcleo urbano e das parroquias concentra boa parte dos proxectos que o Concello de Boiro prevé executar con cargo ao remanente de tesourería, cun investimento próximo ao €500.000. Na proposta que se debaterá mañá en pleno inclúese o asfaltado da Avenida da Constitución e outros treitos urbanos nas rúas Norberto Pijuán, Estatuto de Galicia e Boiro de Arriba. Nas parroquias destacan as obras previstas en Cabo de Cruz, Lampón e Abanqueiro. E iso vai a ser a mellora de recollida de pluviais na Agrovella en Cabo de Cruz. A actuación, leva a recollida de pluviais e tamén a renovación da capa de rodadura asfáltica. E tamén se vai a completar ca señalización horizontal. Tamén outra actuación que se vai a facer na parroquia de Lampón son en dúas estradas. Vai nunha estrada que vai desde Peralto hasta o Porto e outra na rúa Padre Joseba Beovide. Tamén ten un importe de €77.000. Outra parroquia onde vamos a actuar é na parroquia de Abanqueiro. Tamén a actuación vai a ser de €98.000 e vaise reparar o pavimento dende a Aldea Vella hasta a DP 1101. Dos proxectos de pavimentación, a proposta do Executivo inclúe outras actuacións como a impermeabilización da praza do Concello e as terrazas laterais á casa consistorial para evitar filtracións. €232.000 e o que vamos a facer é, impermeabilizar toda a plaza, así como as terrazas laterais da casa consistorial, porque queremos evitar as filtracións de agua que se producen neste momento tanto no Parqueamento Municipal como nos puntos de almacén da Plaza de Abastos e o local anexo ao mercado. Entre as actuacións destaca tamén a creación dunha aula gastronómica na Praza de Abastos e a instalación dun bloque de 80 columbarios no cemiterio municipal de Vistalegre.